Esta é a prioridade, porque certamente se se quere reforzar o autogoberno, o primeiro que ten que facer o Partido Socialista é precisamente atender as demandas que está a presentar Galicia en relación con os orzamentos do Estado, que non só perxudican a Galicia no ámbito das infraestructuras, senón que retroceden con relación a algunhas decisións que adoptou o anterior goberno e que mesmo estaban nos orzamentos do 2018 que non se cumpriron. Estamos fundamente preocupados por a situación realmente dramática que se está a producir como consecuencia do fallo sistémico da economía venezolana, que está a xerar unha emerxencia humanitaria. Dentro da emerxencia humanitaria, como é normal, nos preocupanos a situación de tantos milleiros de galegos aos que desexamos poder axudar, como vimos facendo con axudas directas de 3 millóns de euros nos últimos anos, e, ademais, en todo caso, desexarles que sexan capaces de recuperar esa normalidade democrática que será a que dea un novo impulso económico e social ao país irmán de Hispanoamérica. A todos, como saben, de intentar abrir con outras comunidades autónomas e o seu apoio aos orzamentos. Isto non nos parece ben. Creemos que é o mesmo que defendimos. O que creemos que non é da Constitución e de acordo co que prevé o Estatuto de Autonomía. Polo tanto, como demostramos recentemente... vamos a ver en cuestión...